El ganador de la votación popular sería la Diputación de Lugo. A Deputación de Lugo gaña o voto popular da Copa España Creativa. 22.000 persoas apoiaron o vídeo do proxecto de recuperación de Soutos que presentou a institución, acadando o primeiro posto nesta primeira fase co 35% do total dos votos, moi por diante do segundo. A organización do certame estatal ofreceu este martes por streaming os resultados da votación que seguiu desde o seu despacho con grande satisfacción a deputada de Turismo. Temos que agradecer a todas as persoas que se involucraron para participar neste proxecto e impulsar que quedáramos nesta tan boa posición, que a provincia de Lugo este presente en todo o territorio nacional gracias a un proxecto de recuperación de algo tan noso como son os Soutos de Castiñeiros. O voto popular supón o 40% do resultado final. Agora falta convencer o xurado experto para que o proxecto da institución lucense sexa finalmente o gañador. Plena satisfacción ata o momento. Vamos a ver como avanza, pero confiamos plenamente no proxecto, porque é bon, porque é ilusionante, porque participou moita xente e creemos que finalmente terá moi boa posición. O proxecto presentado pola Deputación de Lugo para a recuperación e posta en valor dos outos da Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses e Montes de Cervantes, Navia e Becerreá participa na categoría Creatividade e Innovación Social e Territorial. Foi o que tivo maior apoio entre os 20 finalistas deste certame nacional que recoñece as iniciativas máis creativas e innovadoras do país e no que participan entidades de toda España con proxectos innovadores para o desenvolvemento sostible do territorio. O gañador darase a coñecer en setembro no Fórum Orihuela e será sede da celebración da Copa de España Creativa 2021.